Dende a Asociación de Armadores do Cerco de Galicia, Acerga, queremos vos ensinar como é o noso traballo e as ricas especies que capturamos. Os nosos 115 barcos traballan na zona costeira do norte de España e Portugal, capturando xurelo, sardiña, xarda, sargo ou bocarte. Para pescar estes peixes azuis, o patrón do barco emprega a sonda e sonar e os seus coñecementos para atopalos. E aproveitando que nadan en bancos todos moi xuntiños, facemos un círculo ao redor do banco de peixes cunha rede moi longa, de máis de 500 metros de lonxitude. Cando os peixes están rodeados, a rede péchase por abaixo quedando atrapados. Logo, con a axuda da grúa e os maquinillos, érguese a rede e imos subindo a pesca a bordo pouco a pouco, con a axuda dun salabardo. Os peixes distribúense en caixas e o barco volve a porto para vender a pesca na lonxa. Os principais peixes que capturamos son peixes azuis, o que significa que son moi ricos en grasas boas, como omega 3. Teñen alto contido de proteínas, vitamina A, vitamina B6, vitamina B12, ferro, fósforo, potasio e iodo. Polo que estes peixes son boísimos para a nosa saúde, xa que protexen o noso corazón, dannos enerxía, axilidade, memoria e reforza as nosas defensas. Ademais, sabíades que se poden distinguir pola forma da súa cola? Sempre que a cola teña forma de V, é un peixe azul.